Eu son Alexandre Iglesias, son membro fundador do grupo de Faíscas da Pontraga. Faíscas empezamos no 2002, empezamos a tocar como cuarteto por aí en festas por aquí na contorna, e logo non sei se por 2006 ou por aí, 2006, 2007, dímonos de alta como asociación cultural. Facemos actuacións principalmente de instrumentais, pero desde unha saída dunha misa, a unha procesión, a unha actuación de escenario en un festival, a formación de charanga, murga tradicional. A rede cultural para os grupos non profesionais, porque non hai que olvidar que somos non profesionais, pois eu creo que a base de financiación é o maior apoio que temos. As axudas que podemos obter para a compra de instrumentos, para pagar obradoiros, talleres, profesorado. Pois imagínate, o Concello de Narón seguramente nunca escoitou falar de nós, a non ser polas redes, pero se os seus programadores miran e buscan Proxecto Faíscas, en que consiste? Pois interésame, podo metelo en este evento, en esta feira, en esta festa.